o ano 72 foi unha demostración de que a clase obreira galega puso en evidencia tamén naqueles intres o réxime franquista e tamén a unha patronal moi represiva que o apoiaba, non? Eu lembrome que daquela traballaba na quenda de mañán, salín ás 2 da tarde, enteron ás 7 da tarde, igual que moitos dos meus compañeros da organización obreira, de que había folga en Citroën e que había 4 experimentos, 4 ou 5 experimentos. Collenos sorpresa todo, incluso a nós, os traballadores, porque foi algo unilateral por parte das comisións obreiras por non trabajar los sábados por la tarde. Fomos donos da rúa hasta, eu calculo que hasta o 20 de setembro, moi ben. Pero logo viñeron masivamente forzas represivas, tanto do Grises como da Guardia Civil. Vamos, Vigo non se podía andar de máis de 2 en 2, como fora os 3 detiñantes. Eu, por exemplo, tuve que marchar, escaparme, estuveron a punto de collerme gracias a un grande amigo meu, que me colleron e salimos fuxindo. E aquí la mesma noite, o 23 de setembro, escapo para... me hixeron baste pola Honda e tuve a gran sorte de coller un contrato. E hasta setembro de 73, pois non volvín hasta acá. A represión seguiu anos máis tarde, porque logo non podíamos traballar aquí na comarca, bueno, en Vigo xa nada, porque figuraban nunhas listas negras como vulgares delincuentes, fíxate. Nós que estábamos loitando polos dereitos dos traballadores, pois figurábamos como vulgares delincuentes, non podíamos nin siquiera acceder a un dereito fundamental que é o do traballo, non? A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.